El Sillón del Barbero es uno de los lugares más privilegiados de una ciudad y desde los de Shape de Sailor os traemos el monográfico histórico más emocionante en el que podemos embarcarnos, ya que Vigo esconde una historia apasionante y este es uno de esos episodios que no debemos olvidar, no vaya a ser que se repita. Nuestro historiador de cabecera, Bruno Álvarez, nos llevará a través de las décadas y acontecimientos históricos que quizás quedaron debajo de esa alfombra de las vergüenzas y de la que no somos muy conscientes actualmente, ya que ¿qué relación tenía Vigo con los nazis? ¿Lucieron esvásticas en nuestra ciudad? ¿Fuimos aliados o luchamos contra ellos? Abrocharos los cinturones, poneros los cascos de combate que comienza la guerra que Vigo esconde. Volumen 5, parte 1. Entón, Bruno. ¿Qué tal? Volumen 5. Mima, non paramos, parte 1. Parte 1. A ver, esto es dividir lo dividido. Sí. Pero ¿por qué? Rizar o rizo, que non hai frase que veña mellor por onde estamos. Pero ¿por qué esto? A ver, contame. Por qué? Pois basicamente porque creo que me viñen arriba preparando a temática de hoxe. Ajá. E dixen, non vou borrar isto que está moi guai. Ok. Como para min todo está moi guai, pois dixen, pois e se non, e se o dividimos? Vale. E se facemos eso, unha subdivisión da división? Así, a lo Harry Potter. Sí, un pouco, exactamente, igual que a última peli, pois a séptima, pero está en dúas partes. Exacto. E hai outras sagas que tamén, pois non é igual. Ok. Aquí hai que facer as mesmas cousas que fan a xente grande. Totalmente. E se en Hollywood fan así, pois nós tamén. Totalmente, a los Pois Spielberg. sí. Pois sí. Entonces nada, como esta é unha temática que levo semanas preparando, cando me decatei de que tiña que me meter máis no meollo, dixen, espérate que xa levo para un programa. E por que non aproveitamos? Claro. Xa que estamos neste proxecto, xa que o monográfico dá tantísimo de sí, Sí. pois vamos a tirar medidas Además, con él. se o pensas ben, é ata como un extra. Sí, Porque o mes seguinte tocaría Contido Azul sí, e o sustituímos a historia calquera entre historia, sí, pero pois... como é certo que a vida me está aplastando, pois digo, pois carai, pois xa que teño isto de man, sí, sí. aquí transparencia absoluta. Gústame, perfecto. Entón aquí, pois eso, vamos facer hoxe esta primeira parte do quinto volume do monográfico da Guerra que Vigo esconde, e en novembro sairá esa segunda parte. Vale. E xa en decembro o último. E en decembro, ese sí que non o podes dividir porque se nos acaba o ano, o sea, ten que rematar aí. Aí sí que teño que dar máis voltiñas pero bueno, ver, como xa teño a segunda parte desta encamiñada, sí. só me falta escribir, pero xa sei o que vou falar e que movidas vou meter e tal. Conto con ter máis tempo para que optimista. Sí, xa. Pero sabes que pasa? Que Timas e eu somos bastante parecidos en certas cousas. Sí. E creo que nos embarcamos en moitísimos máis barcos dos que podemos navegar. Ao final os navegamos, pero a costa de moito esforzo. A costa de moito esforzo. Sí. Eu sempre digo que a mí non se me cae o pelo porque xa se me caeu. Pero a mí a veces se me cae que teño a alopecia areata e ás veces... mira, non sabía que había alopecia con apelido. Sí, vale. hai con varios, ademais. Sí, bueno, pois eu non sei cal teño, pero que modalidade me tocou. Pero xa me podía caer a de atrás, que sempre digo que teño que andar aí a quitar. Afeitar, pero bueno, podía ser total xa, así. Sí, aforrabas un esforzo. É que, tía, se non parece o Robocop por detrás. Sabes? Non é unha cosa, é a verdad, é un coñazo. Vale. Se me cae, que se me cae, pero bueno. Imos o tema, porque notase que estábamos tempos en falar, Sí, a verdad que sí. Sí. A vida que nos arrastra. Ai, Dios. Entón, de que vai ser este volumen 5? Claro, ti ves aquí sempre que veño eu, ti ves aquí sin saber a que te vas a enfrontar. Como os que escoitan. Claro. Hoxe imos facer algo distinto. Pues xa contamos ahora que vamos a dividir a temática de hoxe en dúas partes, pero, a ver, iba a decir que hoxe íbamos facer algo especial, pero que para mí especial son todos, e creo que repetimos moitas veces o que hoxe é especial. Pero que é certo que é especial, todos son especiais. Claro, todos son, senón non farías un volumen. Claro, entón, sempre, bueno, sabes ou sabedes, que non siga, que teño como unha frase, digamos, ¿no? Que é do local ao universal. Sí. É dicir, arrancar da historia, digamos, local de Vigo e de aí empezar a conectar a través do que sea coa historia universal, global, do mundo en xeral, da historia en xeral. Pero hoxe vamos facer, a parte de dividirlo, ao revés. Vale. Hoxe imos arrancar, digamos, dun punto máis
global, máis universal, para ir achegándonos pouco a pouco aquí, imos ir, en vez de menos a máis, de máis a menos, vale? Ok. Imos vir de cousas moi grandes, chegaremos a Galicia, pararemos un poquichiño en Galicia, vamos a falar de certas cousas que pagan a pena, e xa acabaremos en Vigo. Aí sí que é certo que será no de novembro. Este vai ser... Así que hoxe Vamos Vigo a hacer... pouco. No, algunha cousiña moi solda, pero Vale. veredes que eu creo que paga a pena. Ok. Sobre todo porque tamén, como vai ser en Galicia, poderemos, quen queira, agarrar o coche e marcharse a visitar cousas. Oh, Vale, entonces eso sempre me mola. encanta, sí. Vale. Ruta. Ruta, sí, como sempre Sí, falamos de este, todo é moi aproveitar. Perfecto. Entón, nada, eu creo que con isto podemos dar paso ao inicio. Dalle. E antes de empezar, quero que escoitedes un son. O que acabades de escoitar é o sonar dun submarino, porque hoxe imos falar dos submarinos alemáns que durante a Segunda Guerra Mundial puxeron en jaque a todo o bando aliado, ¿no? Os U-boat, ou U-boot, non sei como se pronuncia en alemán, moitas veces o veredes escrito con U-boat, que, bueno, en inglés, pero ven a ser o mismo, vale? Entón, hoxe imos falar deses lobos que surcaban os mares, ¿no? Porque o capítulo de hoxe, bueno, xa estivemos no mar varias veces, pero hoxe vámonos mergullar, hoxe vamos estar no mar, pero por dentro, por debaixo. Que conste A ver... que son das cousas que máis angoxa me dan. Bueno, claro, Creo sí. que nunca podería ir nun submarino. A mí encantaríame ir, ¿Sí? probar a experiencia. Non vivir aí, non botarme meses como botaba esta xente. Eso para nada. Pero unha vez tivera un basto de agua. Sí. Que si non nos vamos a enrollar que flipas. Dalle. Pero si, a ti si... A mí me flipa porque a mí o mar sempre foi unha cousa que medo non, pero respeto todo. Moitísimo, e, joder, claro. eu era dos que me estaba bañando e non era capaz de mirar para baixo porque se me pasa unha balea ou que sei. Sí, claro, na Porque, ría... sabes, sí. calquera movida así. Entonces, imaginarme ir metido nun tubo de acero, No, muero. ou que sea, a sabe Dios que profundidade, cruzando océanos e facendo sabe Dios que No, falcaturadas. muero. Hoxe o pasarei mal. Non creo. Sí, venga, Non va. creo que va a ser bastante... Ai, dalle, máis vamos interesante. ao submarino. Ai. Pero bueno. Pois sí, nada, eso, xa expliquei o U-boot, vale? Sí. O boot, o submarino. Entón, con iso aclarado, ahora sí, como sempre fago, ímonos remontar un pouquichiño atrás, sabemos que estamos falando da Segunda Guerra Mundial, Sí. do ano 39 ou 45, pero ímonos remontar un pouquichiño atrás, porque sabemos que toda a historia está conectada, entonces temos que entender un pouquiño de antes para entender o que imos falar. Entón, ímonos mover o ano 1919. Vale. Sí. Nese ano dase a asinatura do Tratado de Versalles. Ajá. Que é o tratado que, digamos, puxo fin ou puxo a paz, estableceu a paz da Primeira Guerra Mundial. Sí, correcto. Claro, o da paz entre comillas, porque ao final realmente foi unha vinganza das potencias vencedoras, basicamente para Alemania. Culparon a Alemania de todos os males. Da Primeira Guerra Mundial e fixéronlle pagar de todo, ¿no? Sí. Que non digo que non, ao final que non tivera culpa, pero que ao final si nos poñemos a analizar, ali todos os países eran culpables por moito que uns empezaran máis ou menos, ¿no? Pero bueno, neste caso pillaron como chivo expiatorio a Alemania e eso provocou co paso do tempo unha crise durante os anos 20, 30 e demais, que foi o caldo de cultivo para que apareceran os nazis, saíran eses nacionalismos ultras e aparecera o nacionalsocialismo con Hitler e todo o que veu despois, que polo que estamos falando agora, vale? Claro, a nivel económico en Alemania foi, bueno, impúsolle uns pagos millonarios en reparacións de guerra a todos os países que eran imposibles de pagar. Aparte, claro, xa non só da inversión que fixeron a nivel bélico, era unha loucura, ¿no? Pero tamén lle quitaron colonias, tamén lle quitaron territorio na propia Europa, e despois puxéronlle prohibicións de todo tipo, sobre todo a nivel militar, ¿sí? Porque tivo que reducir o seu exército a mínima expresión. Foi como, si tendo exército facedes isto, imos vos quitar. Non ¿sí? podedes ter exército. Non podedes. Sí. Entón, todo iso, entre outras cosas, é o que acabamos de decir, que levaría a os ultranacionalistas, os militares sobre todo e tal, a aparecer o nacionalsocialismo porque notaban que o seu orgullo estaba ferido porque humillaron o seu país e, bueno,
no? E non hai das poucas cousas que unan máis que cando te ofenden a patria, digamos, esa chica esta ou grande, no? Pero bueno. Entón, de entre todas esas prohibicións, a que nos interesa para hoxe é a referida á armada, é dicir, o exército do mar, digamos, no? Pero concretamente a referida aos submarinos, vale? A nivel barcos, bueno, a Alemanha só lle permitiron manter, sin entrar en detalles, máis ou menos unha trintena de barcos entre acoirazados, lanchas e de varios tipos, pero unha trintena, que para un país como Alemanha é unha mingurri. Pero a nivel submersibles directamente prohibironllos. Cero patatero, vale? A razón, pois os efectivos que resultaron durante a Primeira Guerra Mundial. E con efectivos refírome a mortíferos. Sí, porque, a ver, de feito non só se quixeron prohibir en Alemanha, quixeronse prohibir directamente para todos os países. Obviamente, eso quedou en nada, ¿no? Porque hai que tener en conta que os submarinos non se centraban únicamente nos barcos inimigos ou nos outros submarinos inimigos. Adicábanse directamente a reventar ou a cazar todo o tipo de barcos mercantes para curtar, dentro dos inimigos, claro, para curtar as vías de abastecemento pois desas potencias contrarias, ¿no? Que pasa? Que neses barcos, neses ataques, obviamente morrían persoas de todo tipo, dende os propios mariñeiros que non eran militares, ata incluso a pasaxe, porque moitas veces moitos destes barcos non só eran mercantes de carga, ás veces tiñan certo número de camarotes ou tal disponibles para viaxes de xente. Entón, claro, o mar non era como a típica fronte de batalla na que en principio contamos que hai dous exércitos pegándose tiros e xa está. Hai civis e hai... Claro, no mar non hai, digamos, fronteiras, ainda que na terra tampouco as hai, entre comillas, pero bueno. Entón, claro, ao final a guerra marítima resultaba moitísimo máis perigosa para todos os bandos, ¿no? O asunto está en que durante os casi 20 anos que pasan entre medias entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, a Alemanha en principio cumpriu oficialmente esa prohibición de non construir e de non xestionar cosas de submarinos e demais. Pero claro, chega 1935 e a Alemanha asina un tratado con Inglaterra no que se lle permite, ou Inglaterra directamente lle permite, construir 32 unidades de submarinos. ¿Sí? Digamos que por bo comportamento, vamos a decirlo así. Como habéis sido chicos buenos, podéis tener 30 submarinos. Exactamente. Entonces, a para aí, e claro, como expertos en enxeñería naval que somos, porque somos, todos sabemos que en 32 submarinos non se construen dun día para outro. No, claro. Pero, sorpresa, que cando a Alemanha obtén este permiso, digamos... Apareceron. Non só é que os construen en tempo récord, ¿sí? Porque en menos dun ano xa estaban non só construídos, sino totalmente operativos, incluída a tripulación. Caramba. De cada un deles, vale? Vamos a poñer que para eses anos a tripulación dun submarino rondaba as 50 persoas. Caramba. Que tiñen que estar entrenadas, instruídas, quero dicir, non é meter 50 persoas nun tubo e a vivir, vale? Entón, en menos dun ano xa as tiñan totalmente operativas, tripulación incluída. Non sei, Rick. No, exactamente, parece falso, exactamente. Pero que non para aí a cousa. Porque isto foi no ano 35. Pero que no 39... a Alemanha xa tiña disponibles e totalmente operativos tamén tripulacións incluídas outros 59 a maiores. Cada súa tripulación e demais. É dicir, de non ter nada, en escasos 4 anos conseguen que se saiba oficialmente, porque eles mismos puideron... Casi unha centena. 91. Casi un centenar, oficialmente. É rápida que as matemáticas. A min díasme estes dos números e ainda estaría ahora pensando para sumar cos dedos, pero bueno. Estou facendo cumon con neno. Estou millorando. Pois sí, no, pois era nada. Entón, claro, en escasos 4 anos de non ter absolutamente nada, ten casi 100, pero eso, oficiais, que se saiban, que porque daban eles as cifras, operativos completamente xa listos para entrar en guerra, con tripulacións preparadas e todo. É unha locura, o sea, en suma a todas as tripulacións dos submarinos rondarían uns 3.000 soldados, unha cousa así, vale? Madre mía. É unha chaladura isto, sí. vale? O sea, entón, como puido ser? E aí é onde vamos a entrar hoxe. Atopaches a resposta? Sí. Pero bueno, é unha resposta que se sabe, pero hoxe tráivolo aquí, vale? Interesantísimo. A clave está na palabra que dixen antes, oficialmente. Sí, claro. Obvio, ¿no? Mentres oficialmente a Alemanha semellaba a cumprir con Versalles, con ese tratado, con esas prohibicións, pasou eses 20 anos entre guerras rearmándose en segredo. Neste caso hai que aclarar que non foron os nazis os que rearmaron a Alemanha desde o principio, vale? Todo isto comezou anos antes de que os nazis apareceran en escena. Si que é certo
que xa había movimentos ultras de dereitas e que xa había asesinatos e unha revolución tremenda, pero o nacionalsocialismo como tal ainda tarda en aparecer. Nos anos 20 xa empeza, nos anos 30 xa é cando colle su tremenda forza e despois todo o que ven despois, vale? O nacemento, bueno, eso, como dixemos, do nacionalsocialismo, ben, que é o resultado da dominación de Versalles, pero claro, é que realmente moitos alemáns, sobre todo os militares, sentíronse totalmente humillados con esas imposicións de Versalles e dende o primeiro momento non quixeron aceptalos, ¿no? Dixeron, perdona, yo te firmo lo que quieras, claro, pero voy a vengarme. Entón o asunto aquí, como digo, non é que os nazis estiveran desde o principio, senón que cando os nazis toman o poder, xa había aí... xa aproveitan todo ese material, todo eso que se avanzara. Entonces, obviamente, o aproveitan para o potencian. É que quizás, mundos paralelos, quizás se non houbera habido ese rearme, os nazis non houberan existido como tal. A ver, no, a nivel... Porque refírme, tú oficialmente non, pero dentro do país sabes que o movimento militar está candente e se están tramando cousas, movidas, porque, claro, se vienen cositas. Se vienen cositas, porque, a ver, estamos facendo aquí preparando para submarinos. Cosas nazis. Cosas nazis. O sea, eso ten que facer que ti digas, Bueno, a ver, non te vou dicir que non pode ser que que potencia a cousa, claro, pero non sei se chega... Non vas de baleiro, refírome, claro. Os nazis non poderían ter o poder que tiñan sen todo isto. Eso está claro, de todas formas, eso é un debate grande. Eu non aseguraría que os nazis naceran a raíz deste rearme secreto. Vale? No, pero que nace máis a nivel político, sí. social. Sí, pero bueno, eu creo que se envalentonarían de antes. Non é o mesmo enfrentarme ao mundo dende un pao a saber que xa temos preparados non sei cantos submarinos, Sí, pero bueno, eu igualmente non aseguraría eso, por si acaso. Non te digo que non, pero non aseguraría. Obviamente, non todos os que estaban metidos no exército sabían destas cousas. Todos os que participaron do movimento nazi nos inicios estaban ao loro de todas estas vainas. Sí. Pero bueno, pode ser que algún pero sí. Pero os das mentes pensantes, pues seguro. Pode ser. Sí que pensaba algún. Sí. Pero sí. Entón, o asunto é como fixeron isto en segredo cando supostamente estaban controlados e bla, bla, e non se enterou nin Dios. Bueno, basicamente servíndose de outros países. Vale? É dicir, como dentro das súas fronteiras non podían nin construir nin desenvolver, digamos, programacións de carácter militar ofensivas, vamos a dicir, chegaron, por exemplo, a acordos ca Unión Soviética para establecer ali cosas como bases de aviación e de artillería. Nas que ademais de compadreo, ¿no? De compadreo. Ademais de investigar ali, claro, mira, facemos isto, como a ti non te están controlando, eu de chapadillo vou como de vacacións de verán ou que sea, e vamos a ir montando cousiñas aquí. Claro, ti pensas, hostia, a Unión Soviética e a Alemanha, despois como sea, pero naquel momento había compadreo. Por interés todo Dios é amigo, ¿no? Como é o inimigo do meu amigo é o meu amigo, ao revés, ¿no? Sí, bueno, estamos moi cansos como para identificar movidas. Pero sí, todos Dios sabemos do que estamos falando. Entón, claro, ali, por exemplo, a primeira base aérea, digamos, do rearme alemán neste período de entreguerra estaban na Unión Soviética, onde non só mandaban soldados a se entrenar tanto en aviación como en artillería, blindados e demais, sino tamén investigaban e desenvolvían melloras técnicas, tecnoloxía, armas en xeral. Esta carrera armamentística. Exactamente, todas esas melloras, pois en parte se desenvolveron ali. Pero non só na Unión Soviética, tamén en Países Baixos. Okay. E aparte aquí, que te vai tocar a ti un poquinho personal. Rotterdam. Porque Rotterdam... Claro, ao ser un dos grandes portos a nivel mundial, permitía ocultar empresas e fabricantes de armas nos tinglados do peirao,
Pero, vamos, tan É xigante, tranquilamente. o Porto é Claro. xigante. De feito, algún día deberíamos facer un episodio para hermanar Rotterdam con Vigo porque Carai, bueno. parecense moitísimo. Sí. En moitas cosas, sí. Bueno, tamén escondía nazis, claro, eso sí que xa, Claro, sí, xa sí, se sí. parecen tamén, o sea que Xa mira. está. Bueno, pues sí. Non sei se temos aquí unha Ana Frank, pero seguro que algo pasou. Pois, por desgracia, creo que temos varias. Non a nivel nazi, pero a nivel franquista, fascista, temos varias, sí. Sí. Pero bueno, vamos a hacer... Porque Seguimos, si non vamos a seguimos. empezar... Este árbol non vai a acabar, Necesitamos tres O sea, vamos a- partes sí, para sí, este. sí. Venga, dai. Pois entón, en Rotterdam aproveitaban Sí. ese enorme peirao, ese enorme porto que tiñan, e dentro dos tinclaos, eso sí, paixo nome holandés, Claro. había fábricas, tiraron do que era, ahora non trouxen o nome, pero Sí. para o que estamos falando tanto dá, pero aproveitaban das empresas máis grandes que tamén habían ali, desenvolvemento de tecnoloxía, de rollo mariño ou de transporte de barcos e demais, para agochar todo este tipo de empresas dedicadas ao rollo militarista, armas e demais, non? Claro, o caso de Rotterdam a mí me parece unha ironía macabra, porque sendo unha das cidades que máis axudou os alemáns a recuperar o seu exército, despois chegan os propios alemáns en 1940, arrasan con todo, Totalmente. ¿no? O sea, Rotterdam é unha cidade, para que non o saiba, que non ten casco bello, Sí, non, foi bombardeada foi con bombardeada por completo, bombas incendiarias. de todo, o sea, eu Sí, creo sí. que deixaron caer ali De feito, se de vas todo. a Rotterdam de vacacións e algún día escoitas unha alarma de ataque, non te asustes porque utilizan esa alarma moi frecuentemente para que a xente non esqueza e para comprobar que vale. funciona. Sí. Por Sí, si acaso por volve si a acaso, pasar. por si acaso. Hostia, pero mellor hai que preocuparse a ver se están escondendo nazis outra No, vez. dende sempre. Claro, foi unha cidade Foi como quedou como en memoria, como algo así, rollo sí, conmemorativo. Sí, Qué porque guai. Bueno. claro, as bombas eran incendiarias. Quedaron só en pé certos lugares estratégicos onde os nazis querían a información que aí podría existir, e eles o que fixeron foi con todos os escombros metelos dentro da auga, porque Rotterdam era máis parecida a Ámsterdam do que é agora. Entón, desapareceron os canales, todo, porque decidiron facer a cidade do futuro. Eles tiñan un proxecto que era ter a mellor cidade de Europa. Entón, todos os escombros quedaron no chan, por onde por onde caminas, e quedaron eso, algunhas sinais, pues como disparos nas pedras de alguna marca e tal, pero sobre todo o da alarma, que o primeiro día que os coitas acojonaste, Home, ten que ser curioso, a Sí, verdad. sí. Primero Rotterdam non estiven, pero ahora dame ganas. Ahora tens que... Teño que investigar Quero cando recordar sona. que eran os luns, pero... Pero é semanal, entón. Ahora... A ver se era o rollo do colegio. Que no, ou que no, que no. O do chollo ou algo así. No, porque o Que ás veces o chollo como un bombardeo O tamén. primeiro día quedei aí en plan, ai, Dios mío, que pasa? E despois contáronme, no, tranquila, isto é un recordatorio, Vale. ta. Bueno, pois está curioso, pois joder, pois de aí ven a cosa, o sea, Sí. Sí. sabes esta frase que é de nenos, pero quen con nenos se deita, mollado se ergue, ¿no? Ou Exacto, este rollo, sí. bueno, con nazis lida, pois se come unha mierda, basicamente, así, parafraseando. Hoxe bueno. amigos, mañán inimigos, Pois é que nunca se sabe. Sí. Mira, todo isto realmente, o que pasa é que habería que investigalo e a saber se xa hai, pero a mí dá a pensar, porque xa non, que o bombardeo de Rotterdam, basicamente, o arrase ou a destrucción de Rotterdam, non respondera só a obligar a Países Baixos a capitular, a Sí, rendirse, senón vai-te saber se a bombardear moitos sitios nos que o mellor podía haber probas de algo e a borrar, a eliminar probas Ali dices, dos seus rollos. a no versión porto. deles é que eles rendíronse e aún así bombardearon. O sea, como que non respetaron a rendición. Polo que teño, polo que teño entendido, creo que mandaron un ultimátum e antes de que siquiera puderan responder, xa directamente deron a orden de responder de tal, responderon, pero non. O tema é que, de novo, o que deixaron en pé foi tan estratégico que, bueno, a intención era eso, bueno, das teorías Sí, que se sí, din, sí. era recopilar esa info. Pois a saber, porque ao mellor ten relación con isto, pero Non sabemos, hai non moitas sabemos. movidas que non saberemos. Ao mellor Totalmente. existe algún documento, algunha investigación por aí que eu descoñezo, que obviamente que non o coñezo todo, pero pode ser. Sí. Pode ser que teña relación, pero bueno. Entonces, bueno, quede aí Quede aí. ese exemplo, vale? Non fagas
amigos nazis. Exactamente, porque, no, para ninguna cousa, por por si favor. acaso. Dende lo que Vigo esconde, recomenda non achegarse un nazi. Non facer amigos, Por porque favor. despois bombardean a casa, claro. Pasan cosas, claro, nazis. claro. Entón, vamos a Vale. deixar esto de lado. A ver, aquí unha aclaración, por favor. Todo, creo que se nos sigue alguén sabe que cando nos rimos non é por favor, sí, o de sí. aclaración de sempre, Sí, ¿no? sí. Como estamos tratando temas de guerra, non vaya a ser que Sí. despois alguén nos veña con Ay, que tonterías. somos frívolos y... Por favor, No. porque sempre dicimos o humor, a risa é unha das mellores formas de combatir todas estas barbaridades que estamos vivindo ou que se viviron, ¿no? Exactamente. Entonces, bueno. Pero ímonos a chegar a casa. Veña, vámonos a chegar. Xa estivemos a nivel global, volvemos, imos para España. E agora vamos a xa entrar en temas moi moi curiosos, ¿no? Por que teño a sensación que o wolframio ten que ver con todo isto? Bueno, non te creas. ¿No? Ah, No. Vale. No, a ver, sí que é certo que hai unha teoría que supuestamente os submarinos tamén se utilizaban para transportar wolframio. Sí. Ahora, espero non No, ter... pero pensaba de construcción e tal, como estamos falando que utilizaban outros países para construir e tal. O wolframio, obviamente, seguramente había algunha capa, non o sei, nas defensas nos blindajes dos submarinos ou dos propios torpedos, obviamente, porque a nivel armamentístico o wolframio era un dos principais materiais. Pero neste caso non vamos a fiar tan fino por ahora. Por ahora, Nos ok. veremos. Entón, nesta época, que pasaba en España? Sí. Porque claro, estamos falando de países, estamos en anos, empezamos os 40 a finais do 39 por aí. Ok. Vale? Bueno, no, perdón, no, que ainda estamos antes, estamos sí, anos 20. Ah, vale, por estamos eso. nos anos 20. Al Vale. final, xa demasiada información incluso para a miña cabeza. No, perdón, anos 20. Oh, Dios mío, un historiador fallando. Bueno. Entón, tivo algo que ver España co rearme alemán de entreguerras? A resposta é sí, obvio. Porque senón non o traía. Claro. Claro. Entón, en 1923 dase un golpe de estado en España e un general, un militar chamado Primo de Rivera monta a San Quintín aquí e empeza unha dictadura co permiso do rei Afonso XIII, que Afonso XIII, para que non o saiba, era un gran fan do fascismo de Mussolini. Perfecto. Entonces dixo, bueno, así vamos a resumirlo así, dixo, vamos a ver se aquí a cosa tamén funciona, vale? Por se alguén ten dúbidas, porque eu creo que hai moita xente, xa non que non o saiba, sino que defendería o contrario, hai registradas entrevistas de viaxes a Italia, Primo de Rivera e a familia real, na que o propio Alfonso XIII, máis alá de entrevistarse con Mussolini e tal, nos medios, di que presenta a Primo de Rivera como o noso Mussolini. E anos despois, cando a relación entre Primo de Rivera e Afonso XIII facía auga, o sea, era un Cristo, porque Primo de Rivera durante uns anos lle comeu a fama a Afonso XIII e aí entraron un rollo. No, é unha historia moi guai porque algún día mellor hai que buscar como metela aquí. Vale. Pero é un rollo de loita de a ver quen é máis diva. Sabes? Sempre é diva, nunca é diva. Sí, o punto de poñerlle cartéis de Primo de Rivera diante do Palacio de Alfonso XIII para joder. Oi. Entonces está moi guai. Entonces, claro, nese nivel hai un momento que Afonso XIII se reúne con algún dignatario italiano e di unha frase como o gallá nos poderá prestar a Mussolini uns meses ou uns anos para solucionar todo isto. Ajá. E Mussolini realmente é o creador do fascismo nos anos 20, vamos. Sí. Entonces, se alguén ten dúbidas de que Afonso XIII tal, pues, creo que está máis totalitarismo italiano. Exactamente. Entón, bueno, para que alguén non saiba, a ditadura de Primo de Rivera, non vamos meternos máis nesto, acaba no ano 31 e é a que dá paso á Segunda República. Perfecto. Primo de Rivera dimite un ditador dimitindo, pero aquí habría que meter detalle, tal, morre pouco despois e Afonso XIII, como colaboracionista básico, mándano, ¿no? Entonces aí ven a Segunda República e todo o que sabemos despois. Perfecto. Pero vamos a volver ao que estábamos, dentro deste contexto. Temos un militar protofascista controlando o país, que busca, obviamente, mellorar o rollo armamentístico español. Pero que a maiores temos a ultranacionalistas alemáns, moitos deles militares tamén, buscando países nos que expandir o seu capitalismo militar. Xa o vimos na Unión Soviética en Países Baixos. Perfecto. Que resultado poderíamos obter ou agardar desta suma? Pois que comezan a chegar a España empresas alemás
como Krupp, por exemplo, que nos anos da Primeira Guerra Mundial se dedicaba a outras cosas como a produción de artillería. Tamén é moi coñecido, mellor a coñece moita xente porque é unha marca de camións, e era unha marca de camións que andaban por Vigo moitos deles durante moitos anos. O sea que a marca Krupp con K e doble P final é coñecida aquí por eses camións, por exemplo, ¿no? Pero tamén chegan Siemens, chega outra que se chama Osram, e chega unha tal Junkers que durante a Primeira Guerra Mundial producía avións de guerra e que tamén os producirá durante a Segunda Guerra Mundial. Vale, ¿Sí? Anotado queda. Anotado queda. Entón, claro, estas empresas chegan aquí ca mesma intención que a Alemanha chegara ou que as que chegaran a Rusia ou a Holanda, que é instalar factorías armamentísticas ou camufladas ou ao mellor ter empresas de palla que chaman destas españolas para que construíran esas armas ou desenvolveran esas ideas e así eles saltarse esa prohibición do Tratado de Versalles. Junkers, por exemplo, alíase cunha empresa chamada Construcciones Aeronáuticas S.A., que é máis coñecida polas siglas CASA, directamente, e que actualmente é unha das principais, se non a principal, da industria militar aeronáutica de España. O sea que moitos dos orixes que temos destas empresas que hoxe en día, a ver, que unha empresa para min totalmente descoñecida, para quen prepare isto, vamos a ver, quero decir, é coñecida para quen supoño estea metido no gremio tal, pero se non, vamos. Entón, bueno, para que esta empresa construa os seus avións de guerra aquí, ¿no? Perfecto. Pero tamén Lufthansa, ¿sí? Que é a mítica aerolínea, xa daquela era a maior aerolínea de Alemanha, hoxe día sigue a ser, e que basicamente participa na creación de Iberia. Anda. É dicir, Lufthansa ten moito que ver que a creación de Iberia, porque os avións posiblemente, ahora non lembro, pero moito material era alemán e tal, aparte de meter pasta e demais, entonces digamos un intercambio de alguma maneira industrial. Te potencio este sector, digamos, e a cambio ti, ainda que sea pola segreda, me vas axudando. De feito é curioso porque falamos de todo isto nun estadio onde nadie é consciente de que tipo de monstruos están a alimentar, non? É como, bueno, venga, te echamos unha mano. E posiblemente moita xente tamén, dígome, ese tipo de prohibicións, veto a Alemanha, seguro que houbo xente no resto de países que pareceríalle inxusto e quererían colaborar non tanto pola parte bélica para que se rearme e acabe sendo un monstruo e tal, senón como, tío, claro que sí, yo te echo unha mano, primo. Te pasaste. Claro, es que se han pasado. Esto de Versalles foi moi duro, mira, que si no te arruinas. Isto xa se arrastra dende os tempos da Primeira Guerra Mundial. A primeira entre o ano 14 e 18, e xa nesta época en que España foi neutral, pero aquí sempre me gusta aclarar, foi neutral porque non estaba en condicións militares de meterse, porque Afonso XIII quería entrar na guerra. Como non? Claro, que pasa? Que moito se fala do rollo benéfico de Afonso XIII porque estivo metido en rollo de intentar topar os mortos e ese rollo benéfico e tal, que é unha cosa que se chama munificencia. A munificencia é o que facían as casas reais de finais do 19, principios do 20, a nivel benéfico para axudar as clases pobres, pero por pura propaganda, non por interese real. Bueno. Vale? Entón, isto non deixa de ser un exemplo máis desa munificencia que facía, neste caso, a Casa Real Española, para quedar ben, porque realmente o seu traballo a nivel recuperar os mortos ou identificar os mortos ou recibían moitas cartas, por exemplo, de familiares de toda Europa que sabían que estaba supostamente o reinado español o a Casa Real Española intentando facer eso, pero realmente en comparación, por exemplo, con institucións como a Cruz Vermella Internacional e demais, non conseguiron, en comparación, non conseguiron nada. Sí. Entón, realmente, isto simplemente era a nivel de cara a galería para venderse. Bueno, como os influencers que van a África a facerse unha foto cos nenos. Exactamente. E que felices están, non están felices, non, pero é eso. Entón, realmente, e para calquera que quere rebatir isto, máis alá de que hai documentación sobrada e libros que podo recomendar para que se vexan eso, o simple feito de que naquela época España non era capaz de conseguir unha vitoria militar en Marrocos, xa te está dicindo que en que condicións vas a entrar ti nunha guerra a nivel mundial, que non se chamaba mundial daquela, daquela era a gran guerra, se lle chamaba, porque era a guerra que chegou para poñer fin a todas as guerras, ¿no? E ni de coña. Entonces, en que condicións iba a entrar? Entonces, bueno, que de eso é di aí.
Entón, claro, neste contexto, o que está pasando é basicamente que se comeza a instalar neste país unha rede empresarial de orixe xermana adicada en gran medida ao eido armamentístico. Isto que era un doble beneficio, porque España obtiña a tecnoloxía militar máis punteira do momento, Total. ¿no? E os alemáns, pola súa parte, conseguían desenvolver esa tecnoloxía sen levantar sospeitas, porque técnicamente era para o exército español. Sí, ¿no? quédame clarísimo. Entonces aí, pues... Échame unha mano, primo. Exactamente, que e viene mi aparte, novia como a sabemos verte. que Afonso XIII era bastante xermanófilo, Sí. ¿no? Porque aparte viña de familia directamente, pois e durante a Primeira Guerra Mundial, dentro desa neutralidade que afirma el rei, pero esa neutralidade española non evitou que a sociedade española, como a de outros países, non se dividira entre xermanófilos ou Claro. aliadófilos, é dicir, os que seguían a Alemanha ou Que todo tal. naceu por este comentario, ¿no? De decir, bueno, despois do Tratado de Versalles seguro que habería persoas en Claro. diferentes países Que non de decía- acordo coa dureza destas Claro. historias, ¿no? E de repente dis, no, tío, botoche unha man. Sí, ao final non aproveitaros, porque ao final Francia e Bélxica no seu día tamén invadiron certas partes da Alemanha. Total. Como a Alemanha non era capaz de pagarlle as retribucións estas por guerra, porque era imposible, Sí. pois dixeron, vou invadir a parte do Ruhr, que é a zona industrial alemán, Claro. e a tomar polo saco. Entonces, como non me podes pagar, vouche cobrar en materia especias. prima, en especias, todo isto. Entonces, eso ao final casou Sí. máis crise, porque houve unha folga pasiva, digamos, dos traballadores, pero que ao final, en vez de beneficiar, o sea, en vez de ir en contra dos países invasores, foi máis en contra do propio, país, porque non había funcionamento industrial. Pero bueno, eso é outra historia. Entón, con todo isto en mente, vamos fazer unha conexión co capítulo de Peinador. Oh, vale. Sí? Sí, Entón, recordamos. Falamos de Peinador e demais. Bueno, no capítulo de Peinador falábamos dun persoeiro concreto que tamén participou Mi amigo. tamén participou na creación de Iberia. Sí. ¿Cómo non lo vi venir? Claro, verdad? Ay, ¿cómo non lo vi venir? Verdad. Non sei se lembras a un industrial vasco que se chamaba Horacio Echevarrieta. Sí. Ou se lembrades quen escoitara o episodio, que non só estivera metido en Iberia, sino tamén meter a pasta para crear o teleférico máis antigo do mundo, que é o das cataratas do Niágara, que aínda sigue hoxe en día en pé, Sí. que data de 1916 e Moi hoxe forte, en moi día forte. sigue aí. Pero tamén construiu en Sánchez de Bilbao, o de Madrid, a Gran Vía madrileña ven deste home, tamén construiu un metro de Barcelona, participou na fundación de Iberdrola e incluso na da cadena SER, que daquela se chamaba Unión Radio. Que me parece tan forte. Entre moitísimas outras cousas. O da xente, isto xa o falamos en algún Sí, episodio. sí, Hai porque persoeiros na historia que dis, pero como? En que momento? O sea, se pode facer todo? Sí. Pois sí. Sí. Pois sí. Claro, Somos unos pringaos, amigos. Bueno, a ver, é que falábamos antes por outra cosa, pero a vida personal e vivir un pouco tampouco está máis, porque se nos dedicamos só ao traballo, Sí, pero ou a estudar, refírome, a que persoeiro temos agora que poda igualarse a algún deses nomes que has traído en este e outros capítulos? Sí, non quero meterme nese debate porque solo diría cosas malas dos que se me ocorren. Entón Claro, tampouco no, quero, no, pero bueno, sí. Echevarrieta, a un idea é a crack. mesma. Entón, Echevarrieta. Ademais de todo isto, Echevarrieta era propietario dos estaleiros de Cádiz, que eran Ajá. super famosos, de onde dixeramos que ainda por riba saiu o buque escola tan famoso Juan Sebastián Elcano en 1927, por si faltaban detalles, Alguna ¿no? cosa máis, sí. Claro. Que pasa? E pese a ser socialista republicano que se lle viña de pai, ainda por riba era amigo tanto do dictador Primo de Rivera como de Afonso XIII, o rei. Entón, claro, aquí sumábanse dúas cuestións. A capacidade de construir barcos neste estaleiro de Cádiz e os contactos nas máis altas esferas cos dúas cabezas, digamos, con esa diarquía que había nese momento en España, ¿no? Iso fixo que os alemáns se fixaran nel para a reconstrucción da súa armada. Home, claro. ¿no? Sobre todo a súa armada submarina, ¿no? Claro, logo de desbotarte, fíjate, logo de desbotar ideas de contratos en Rusia, en Xapón, en Argentina, viñeron aquí a contactar con Echevarrieta porque, bueno, pues porque por todo o que acabamos de contar. Sí, claro. básicamente. ¿Cómo no? Claro. Echevarrieta al poder. Claro. Entón, claro, estamos en 1926, un ano antes, xa por hilar, de que se vote Juan Sebastián Elcano, ¿no? Os alemáns mandan aquí a un home, un militar chamado Wilhelm Canaris, que se hai alguén que está metido neste rollo, sabe por onde vou, Ajá. que durante a Primeira Guerra Mundial fora xa comandante precisamente de submarinos.
Es decir, al final estaba relacionado e xa mandaran a él, ¿no? En aquel momento, ainda por riba, despuntaba como unha das figuras máis brillantes dentro do exército alemán, porque tamén fora capitán de barcos e tal, e tivera en varias batallas e tal da Primeira Guerra Mundial, bueno, tivera moitos éxitos. Entonces, como hai aí o gobernar o barco Dresden, que tivo aí tamén un rollo épico tal. Si faláramos del, creo. Pois xa non o sei. Falamos de tantas cosas que a estas alturas xa non o sei. Soame. Pero bueno, que era famoso da época dentro do exército, e neste caso mandaron a España. Veu a Cádiz a comer pescadito, claro. Digamos que sí, ¿no? Vete de vacaciones a comer pescadito, claro, amigo. y sabemos que hai comidas de negocios e pasan cosas, ¿no? Bueno, claro, que se pretendía mandando a Canaris aquí? Pois basicamente construir o prototipo do novo submarino que a Alemanha, digamos, debecía por crear neste estaleiro de Cádiz, ¿no? Claro, sería un submarino de construcción española, porque estaba en España, pero de materiais, técnica e supervisión xermana totalmente. Es decir, todo... Vaya combinación. Sí, todo completamente traído de Alemania ou comprado a empresas como a Krupp, esta que dixen antes, traída de Alemanya, con enxeñeros que mandaron aquí, que xa eles estaban con esas ideas e demais, e, bueno, investigación e máis de militar alemán, directamente, ¿no? O que pasa, aquí con todo isto, é que teño que facer un paréntesis sobre Canaris, antes de continuar co submarino de Cádiz. Ai, a ver. Porque destos paréntesis que eu creo que pagan a pena falar. Venga, ¿vale? Dalle. O que paga a pena falar de Canaris non é tanto, o entender non é tanto quen era nese momento, senón quen chegaría a ser unha vez os nazis se fan co poder. ¿Sí? Como xa dixen, Canaris era unha figura que sobresaía, empezou de moi novo no eido militar, digamos, e co paso dos anos, xa cando chegamos aquí, xa era un home adulto e con moitísima experiencia de todo tipo, ¿no? Ademais de ser comandante de submarinos, como dixen, foi responsable, durante a Primeira Guerra Mundial, de establecer unha rede de espionaxe en España para informar dos movimentos do inimigo aquí. Como dixemos, España fora neutral por necesidade. Entonces, o que buscaban era enterarse dos intereses españois, pero tamén dos intereses ou dos movimentos dos espías inimigos que podían estar en España. Como sempre, os países neutrais sempre son un niño de espías. Sempre. Obviamente. Entón, claro, cando Canaris fai todo isto, acaba a guerra, ele está volvendo a Alemanha nun submarino e tal, e cando chega a Alemanha, non sei se Hamburgo donde é, el de repente ve que realmente en Alemanha hai unha revolución por completo, porque hai distintas facciones sociais que intentan, claro, o Kaiser fora derrocado, digamos, ou fora obligado a abdicar porque se lle culpaba da derrota do país na guerra, unha aliada del 15 en Holanda, unha loucura. Sí. Entón, cando chega aí, que era tan patriota e tan pro Kaiser, acaba metido. Canaris non era un anxo, o sea, non era un alma caritativa precisamente, e ele acaba metido en colaboración con grupos de ultradereita que, por exemplo, asesinaron entre outras figuras a Rosa Luxemburgo, que era unha muller que era unha líder socialista de orixe polaco, pero que era, bueno, alemana, perdón, directamente, e que estaba nese momento, era unha das figuras máis destacadas dentro dos movimentos sociais e demais. A ela e outro máis, ademais de moitos outros Canaris, o que pasa con el non é que participara directamente no asesinato, pero sí axuda a fuxir da cárcere a un dos asasinos de Rosa Luxemburgo. Entonces, para que saibamos que a épica que teñen estas figuras, que sempre dixemos, igual que cando falamos do Barón Vermello e todo este rollo, esta épica que teñen estas figuras non pode perder os actos reais, ¿no? Ou as ideoloxías e demais. Bueno. Pero aquí avanzamos, vamos a dar un pequeno saltiño no tempo. En 1935, Canaris faise ca xefatura da Abwehr, ou como se pronuncie, ABWEHR, que era a Organización de Inteligencia, é dicir, de espionaxe do exército nazi. Vale, ¿sí? Como a Gestapo. No, era un equivalente. Os nazis tiñan dúas ou tres organizacións de inteligencia. Vale. Tiñan a Abwehr, que era do exército, e despois tiñan na armada, digamos, no exército de mar, tiñan outro que en principio existía solo
para xestionarse suministros en caso de emerxencia, e despois tiñas a Gestapo, as SS e todo este rollo. De feito, Canaris entran en conflicto todas estas organizacións porque é o rollo das pirañas que se comen a si mesmas, ¿no? Vale. O meu territorio meu, este rollo de pique, ¿no? De feito, entran Canaris, por exemplo, entra directamente en conflicto con algunhas das figuras máis relevantes como Himmler e demais de todo o Reich e bueno, ten aí ese rollo mítica peli de espías e me encanta. Claro. Que pasa? Un ano despois, cando Franco dá o golpe de Estado no 36, Canaris é un dos responsables da creación da Legión Cóndor, da que falamos. Vale? Unión de episodios. Efectivamente, como sabemos, a que non saiba, é unha das forzas, neste caso nazis, que, xunto cos italianos de Mussolini, invadiron España, ¿no? Entón, realmente, Canaris, como vemos, o mellor, polo que veremos agora, e xa remato con el, veremos que o mellor non era nacionalsocialista per se, non estaba tan metido dentro do nazismo como tal, obviamente como militar, e como militar de zona, de categoría, lle tocou participar en grandes alturas, pero tamén é certo que non estaba moi ben visto por todos os sectores do exército, porque non comulgaba tanto ca doutrina nacionalsocialista e, bueno, dice por aí que non estaba de acordo con moitas das cousas, por exemplo, os campos de concentración e demais. Pero, por outro lado, vemos que tampouco tiña problema en participar ou en axudar a asasinos confesos ou a golpes de Estado noutros países, ¿no? Entonces, que digamos que por non ser tan nazi non era tampouco tan bo, vale? Entón, e ora, xa, por se fose pouco, vamos a acabar con isto, pero por se fose pouco, a ver, Canaris rematou na forca porque supostamente participou na Operación Valquiria. A Operación Valquiria, por se alguén non sabe, foi un dos máis de 40, me parece que houve moitísimos máis intentos de asasinato a Hitler. Algúns altos cargos do exército no ano 44 intentaron acabar con Hitler, pois xa a guerra xa estaba máis que daquela maneira mal para eles e bueno, dentro do seu rollo dixeron, bueno, se Hitler non está aquí, serános máis fácil negociar as condicións da derrota, da rendición cos aliados, porque senón vamos ir de kamikazes, digamos, ¿no? Entonces, bueno, hai pelis desto, hai unha por Tom Cruise e demais. Entonces, Canaris supuestamente participou nesta operación. Ese non o inventan e se o cargan. Exactamente, que basicamente foi o que fixeron. Levárono a un campo de concentración, o de Flossenburg, me parece que é, estou falando de memoria ahora, e ali o aforcaron. Claro. Entonces, bueno, da igual que se o fixo ou non o fixo, da igual. O resultado era o que... É a excusa perfecta para sacalo do medio e... Se era unha persoa incómoda... De alguma maneira, claro, e máis nun momento de crise, como podía ser xa a guerra neses coletazos que se Oye, piollo, co Canaris. Entón, para que vexades que, bueno, Canaris aquí houbo, estivo unha dos persoeiros así como máis coñecidos tamén, xestionando cun industrial vasco para ir reuníndose incluso con Primo de Rivera e con Afonso III e tal para crear un submarino alemán en España. ¿Sí? Entonces, aí acabamos con Canaris e volvemos ahora ao submarino. Vale. Entón, tamén, para ir rematando con el tal, a reunión de Canaris con Echevarrieta e demais leva a que se empecen a dar unha serie de conversas, de reunións e de viaxes a Alemanha nas que Echevarrieta chega a pasar 2 veces por Vigo. A primeira, para embarcar cara a Hamburgo a realizar o que chaman na prensa visitas de recreo por as grandes capitais de Alemanha, ¿no? El Canaris vino a comer pescadito e outro Frankfurt. Son cosas casuais que non ten nada que ver. No, estrofen. Claro, aparte no mesmo ano, porque foi no 26, foi no mesmo ano. Non le oliou a nadie, ¿no? Esos espías non facían moi ben o traballo, porque... Aquí, non lo sé, Rick, parece falso. Claro, o sea... Pues sí. En fin. Pues sí, entón, e a segunda... xa no ano 30 para saudar, tamén con comillas, o Estado Maior dunha escuadra de barcos militares alemáns que entraban na ría de Vigo e que pasaba aquí, faría escala, digamos, ¿no? Vale. Entonces, claro, esa relación entre Echevarrieta e demais chega aí a un punto no que diste, a ver, é obvio, ahora, sabendo isto ahora, naquele momento mellor non, pero sabendo isto ahora, ¿no? E pois, bueno, pois que saibades que Vigo
non foi onde se originou todo, onde se planificou, pero sí tivo un poquinho, pasaron cosas, sempre pasan cosas, ¿no? Entón, finalmente, xa por ir rematando, o submarino queda listo, preparado en 1930. Que este, para recapitular, Sí. era o piloto, ¿no? Era o prototipo. Era o Prototipo de este novo... Desas ideas novas que Sí. foran desenvolvendo os nazis, os que alemáns. si entendimen, construíuse en Cádiz. Construíse en Cádiz. Non me quise meter moito porque é un pouco embolado e xa tal, pero basicamente o plan era, o trato era, facemos un prototipo, facemos probas con el e se funciona, metemos pasta para que o saques en cadena. Vale. ¿Sí? Que pasa? Os problemas económicos que arrastraba Echevarrieta xusto no momento no que se acaba de construir o submarino, Vaya hombre. torcen todo. Pero que non só os problemas económicos, é que ainda por riba comeza a perder todos os seus apoios, porque o que dicimos antes, Primo de Rivera dimite, morre o pouco, Afonso XIII exíliase porque chega a Segunda República, e o novo goberno republicano, que en parte era tan agardado por Echevarrieta que era republicano, saíulle o tiro pola culata porque o goberno non amosa interese por un submarino, non era supuestamente un goberno pacifista que non quería, digamos, Invertir tanto en armas. Pero pese a tan demostrada calidade porque o submarino realmente nas probas que se fixeron con tripulación alemana e española demostrou que era o mellor a nivel mundial desa época. Era o mellor e deixouse de lado. Pero mira, o Echevarrieta non só é o Oppenheimer... Home, bueno, pois non o sei. Dos submarinos. Pois non o sei. O Rockefeller ou algún destes, sí. Non é como a relación esta entre que non era consciente da importancia que tiña. No, eso está claro. Eso está claro. O sea, era consciente da importancia que tiña no momento, pero non do que se podía convertir. No da repercusión que podía ter despois. Sí, un pouco. Efectivamente, sí. efectivamente. Entonces, bueno, aquí acaba esa historia, obviamente sin profundizar moito máis, e non a mellor dito. O submarino, ao final, co paso do tempo, simplemente por resumir, acaba sendo vendido a Turquía despois de intentar venderlo a 1000 puñeteros países e que ningún o quixera. Entonces, ao final, porque Alemanha non podía compralo. Alemanha non o quixo. Date conta, non é que non o quixera. Chega a Segunda República, obviamente, nos anos 30, a República chega no ano 31. Nesas alturas, os nazis xa non que camparan polas súas anchas, pero casi. Pero xa estaba. Chegaron tarde. Non teñen nada que ver unha cosa cando son totalmente antifascistas na República e obviamente son anticomunistas de esquerdas os nazis. Entonces aí non había forma de chegar a un acordo. Cando xa non chegaron a acordo de antes, cando estaba todo máis ou menos ben, agora moito menos. Entonces Echevarrieta se come con patacas o prototipo do submarino e que fan os alemáns? Que marchan, pero claro, non marchan cas mans baleiras. Porque recollen todo, se piran e marchan. Non só coa confirmación de que ese novo deseño funciona que flipas, que te cagas, senón que marchan co que vai ser a base de todos os U-boats, de todos os submarinos que durante a Segunda Guerra Mundial van facer o inferno nos mares. É dicir, podemos dicir técnicamente que a base, o prototipo dos U-boats nazis ou alemáns durante a Segunda Guerra Mundial naceu en Cádiz. Con Echevarrieta. Traicionado. Bueno, chamalle así, se queres. Deuse mal a cousa, tivo mala sorte. Que forte me parece. Pois aquí temos a orixe, digamos, do submarino. Bueno, supoño que despois, xa non o sei, pero supoño que despois, en diante, os submarinos evolucionarían a partir destas calidades que teñan tal, pero en esencia saíron de aquí. Que forte. Vale, entonces aí vos queda como historia. ¿Sí? Madre mía. Entón agora o que imos facer é inda volver máis a casa. Sí, marchamos de Cádiz, avanzamos por norte e chegamos a Galicia. E quero darlle un abrazo a Echevarrieta, o sinto. Alá onde este. Pobre. Alá onde este. Que traición. Que traición. Bueno, a mí tampouco me dá pena que ao final era un ricacho de carallo. Sí, pero... E andaba metido en vainas, sabes? A través dos capítulos collín... Sí, a ver, sí. Un pouco de cariño a Echevarrieta collín, non sei. Claro, pero bueno, non sei, ao final isto é un pouco como unha peli, ¿no? O sei, xa está. Tú sigue. Vale. Quedeime aí. Nada, ti gestiona a tua emocionalidade, non hai problema. Pobre Echevarrieta. Vale, bueno. Entón, ahora sí. Vamos pa casa. Imos a enfilar, vamos pa casa, vamos pa Galicia primeiro, e vamos a deixar Vigo para despois, pa máis tarde. Parte 2. Pa parte 2, exactamente, pero vamos xa a, polo menos, rematar hoxe na casiña. Ok. ¿Sí? Entón, básicamente, que teña ou cal é a relación de Galicia con todo isto de Vigo?
basicamente a nosa importancia xeográfica, o que falamos tantísimas outras veces. Sempre. Sí? As nosas costas, ao final, eran inevitables, xa entrados xa na Segunda Guerra Mundial, eran inevitables para os U-Boats cando se trasladaban, por exemplo, ao cara ao Mediterráneo, cara ao Mar do Norte, ou cando poñan rumbo, por exemplo, a América, a África ou a Asia, dende as bases que que construíran os nazis na Francia ocupada. Ajá. Entón, ademais, canto máis avanzaba a guerra, máis se acentuaba realmente a presión aérea dos aliados, de británicos e americanos, no, canadienses e demais, sobre os submarinos. Tanto é así que, bueno, o Golfo de Vizcaya, que era paso obrigado para eles nestas rutas, volvese tan extremadamente perigoso para eles que eles xa chamaban o Val da Morte, directamente, el Valle da Muerte, porque tiñanos tan localizados, había unha guerra tan, claro, ademais de barcos, tamén utilizaban os avións para atacar os submarinos e acabar con eles. Entonces, nesa zona, bueno, é moi difícil de explicar a hora de resumir, pero chegouse a facer unha especie de codificación matemática na que se estimaba cantos submarinos podían estar como dividido en cuadrantes nese golfo e sabían cantos podían topar o día en cada zona. Entonces podían avistalos. É unha loucura, non vou explicar agora. Me encanta. É unha loucura. De aí nació el hundir la flota. Pues bueno, non sei se naceu de aí, pero basicamente estamos falando de fundir a flota. Sí. Non sei cal é a historia do xogo, pero sí. Naceu aí Claro. no Val da Morte en Vizcaya. Exactamente. Entón, hai que lembrar o que dixemos antes do mortíferos que eran os U-Boat cando estaban mergullados. Pero que tamén hai que ter en conta o perigosos que eran cando estaban na superficie para as súas propias tripulacións. Porque eran completamente expostos. Sí. Os submarinos tiñan que subir a coller aire, a cargar baterías, bueno, movidas nas que non me vou meter, que tampouco sei. Non poden estar no auga mergullados. Sumergidos? Non, me estou inventando. Mergullados, sí. Gracias. Todo claro, tempo. no. Entonces tiñan que subir de cando en vez, ¿no? Vale. E eso, con este plan que podes buscar por aí, claro, os facía totalmente susceptibles a ataques e demais, ¿no? Sí, claro. Iso fixo que de todas as armas que formaban o exército alemán, a submarina fose a que máis baixa estivera durante a guerra. Estímase que de cada 100 tripulantes 80 resultaban mortos en combate, ou resultaron mortos en combate. Madre mía. É dicir, en cifras concretas, uns 1.400 deses soldados morreron precisamente preto das nosas costas, preto de Galicia. Vale. E se temos en conta as cifras, os números que dixen antes, uns 3.000 tripulantes no 1939, ao inicio da guerra, poñemos en que prácticamente a metade do total pereceron en augas próximas a Galicia. Ojo! Para que vos fagades unha idea da importancia das rutas que seguían, sobre todo na norte de Galicia, no mar Cantábrico e tal, a cantidad deles que faleceron dentro do submarino. Aquí o matahippies de las CIES queda en juego de niños. Sí, bueno, sí. O sea, é unha atolemia. É realmente unha atolemia. Se nos poñemos así en cifras, é unha atolemia que flipas. Pero bueno. Claro, con este plantel, que alternativa lles quedaba ao U-Boat para se protexer deses ataques aéreos? Sí. Pois, entre outras cousas, a Bahía de tecnoloxía e demais, no. Aproximarse todo posible ao litoral, español de Galicia en concreto, ¿no? Onde supostamente pois non podían operar os avións porque ao final era territorio español e por la suposta neutralidade do Estado español pois non podían participar aí. Iso facía que, claro, os encontros entre barcos pesqueiros galegos e submarinos nazis fosen relativamente frecuentes. De feito, ao punto de que levaba moitos mariñeiros a auxiliar non só as tripulacións dos propios submarinos cando mellor estes resultaban tocados ou afundidos, vamos a decir, e quedaban como náufragos e os recollían e os levaban, os traían a Vigo, a Ferrol ou dependendo da altura na que estiveran. Senón tamén as tripulacións dos barcos que eran destruídos polos propios U-Boat. Lembremos que os U-Boat realmente atacaban a todo o que se movía no mar porque o que querían era cortar as liñas de suministro dos países inimigos. Entonces, e bueno, despois moitas veces que non identificaban ben o barco, chuzaban un torpedo e fuera. E a mellor era por si acaso mejor. Exactamente. Entonces, claro. Pero que en este sentido a historia é aínda máis flipante. Porque pese a suposta neutralidade española, moitos avións sí que se adentraban no espacio aéreo de Galicia perseguindo os submarinos. Aquí temos que entender que os submarinos, a historia dos submarinos nazis ou durante a Segunda Guerra Mundial ven acompañada directamente da aviación.
tanto dun bando como do outro. Vale. Porque estaban os avións alemáns que protexían pois en operacións de calquera tipo ou tiñan bases máis ou menos cercanas e se recibían un aviso, por favor, que nos están atacando, pois iban. Aí van. Ou se topaban ou recibían ataques aos submarinos da aviación aliada. Entonces aquí temos que entender esa parte aérea como unha parte máis propia tamén do mundo dos submarinos, ¿sí? Entonces, claro, nese sentido, moitas veces os avións dun bando e do outro se topaban no aire e o que pasaban eran combates directamente sobre os nosos ceos. É dicir, hai documentadas multitude de enfrontamentos de cazas perseguíndose de bombarderos sobre Galicia. Non sobre a auga, directamente sobre o noso territorio terrestre. Es que me estoy imaginando la película. Unha máis das que se poderían facer daqui. Sí, ¿no? sí. Entón, hai casos de cazas ou de bombarderos británicos, norteamericanos e alemáns que se estrellaron non só no mar, sino tamén en pleno monte, dentro de zonas como a Fisterra, en Camariñas, en Corcubión ou en Cariño, por exemplo, só por poñer algúns exemplos. Non hai algún museo que poda ter pezas destas? No, o que hai son galpóns de aldeas que reaproveitaron pezas de avión da blindaxe do avión, do fuselaxe, e servían como portas de galpóns, pos porcos, para as ovellas, para guardar as cosas de labranza ou cosas así. ¡Hala! Sí, se buscas en internet hai cantidad de info sobre todo eso, casos e demais. Entón, claro, basicamente esos avións, como dixen, basicamente estaban dedicados ou a darlle caza aos U-boat nazis ou a defendelos, sí? Vale. Dependendo da nacionalidade que tivera cada un. E cando cadraba que se topaban no aire, pois dáballes igual para onde veren, fuxían ou atacaban, e eso moitas veces levaba a que nos nosos ceos por riba se acabaran estrellando porque eran derrubados, eran abatidos sobre os montes de Galicia, moitas, sobre todo do norte, sobre moitos deso. Entonces, claro, entendamos esta cousa, o sea, basicamente podemos confirmar e podemos dicir que houbo batallas da Segunda Guerra Mundial aéreas nos nosos ceos en Galicia e polo medio, ou con submarinos tamén, e polo medio os mariñeiros pescando. Que forte! Vale, aí quede. Entón, claro, toda esta loucura fixo que os aliados comenzaran a soltar panfletos, que eso se facía moito, sobre o mar, porque moitas veces estaban perseguindo un mellón submarino e de repente se topaban que en superficie o submarino mergullado e en superficie pois había pesqueiros ou había xente pescando daquela zona porque o mellor estaba o submarino moi pegado ás costas e tal e moitos pesqueiros marchaban un poquinho máis para fora, ¿no? Claro. Entonces o mellor non podían soltar a bomba porque había civiles en riba ou ás veces soltaban e reventaban tamén porque hai cantidad de barcos galegos afundidos por este tipo de combates. Como se di daño colateral. Sí, básicamente. Entón, claro, todo isto levaba a, como fixeron en toda Europa, en moitos países, aquí tamén se soltaran panfletos por parte dos aliados advertindo, avisando os pescadores galegos, chamaban españoles obviamente, pero galegos basicamente, de que non se asomaran ou que non faenaran en según que zonas. E aquí vos traio un pequeniño extracto dun deses panfletos que mandaban, que soltaban dende o aire, caían no mar e os recollían os que fantasía. Os mariñeiros. Pero o escribían en castellano? En español, sí. De feito, veredes que aquí debía haber algún traductor que non tiña o C1 en castelán, porque veredes que hai algún tempo verbal ou algunha expresión que non está perfecta. Ai, por favor, arrancame. Pero... Música de ler cousas. Sí. Vale. Pescadores españoles. La presencia de buques pesqueros en las aguas cercanas a la costa en la bahía de Vizcaya, por donde pasan las rutas seguidas por los submarinos, dificulta las operaciones militares contra ellos. No dificultad las operaciones que están llevando a cabo los ingleses. No comprometed vuestros barcos, arriesgando su pérdida y la de vuestras vidas. No salid a alta mar, permaneced en aguas costeras. Haciendo esto, apresuraréis el momento en que desaparezcan todas las restricciones y en que vuelva la época de paz y prosperidad. En espera de ese día, vuestros amigos ingleses os saludan. Y esto es solo un extracto, ¿sí? Porque... ¡Ay, perdón! Esto é só un extracto porque do outro lado do panfleto ainda había máis que puña los ingleses ganarán la batalla del Atlántico non sei que e ainda por riba aparecía un mapiña do Golfo de Vizcaya
e un cuadrante por onde estaban as supostas rutas dos submarinos para que non se meteran, ou a zona prohibida, digamos, para que non foran faenar. Queridos amigos y vecinos, mariñeiros. guardaros en casa, os queremos mucho, pero vamos a bombardearos. Sí, e de feito advertían, se a partir de tal data, poñan a data, a partir de tal data aparece algún vuestra tal, culpa. é a vosa responsabilidade. Claro. O sea, es que se vos cae un chupinazo, Sí, pois... xa os avisamos. Sí. O deber noso era avisarvos para, oyes, que non vos pase nada, Bueno, pero se básicamente por evades... non entrar en conflito con Claro. España. Pero, Ai, sen me máis. encanta. Entonces aí vos quedese un poquinho, ¿no? Claro, moitas desas tripulacións, como dixen, acababan en Vigo, acababan en Ferrol ou noutras localidades, eran recibidas polo cónsul de turno que houbera na zona máis próxima. A veces, por exemplo, de Vigo marchaba o cónsul alemán ou americano, norteamericano, para poblacións do norte de Galicia, porque era o máis importante que había, e este cónsul xestionaba todo para repatriar a estes soldados ou supervivintes a cada seu país. ¿sí? Ok. Do que fose. Entonces, con isto vamos dar por zanxado, por rematado o capítulo de hoxe, pero claro, estamos nun monográfico. E que facemos sempre para acabar os monográficos? Unha canción. Unha cancioncita, Ai, eu ¿no? Música. Pensaba que nesta parte 1 non habería. Négome a que non haya música Ok. sempre que poda. Que tema me traes? Entonces, hoxe, claro, que hoxe non che trae unha canción per se, traeche unha peza musical. Vamos a ver, porque é dunha banda sonora dunha película. Cal? Non sei, bueno, vamos a ver. Como sempre digo, a música tamén nos conta historias e as que traio aquí é por algo, ¿no? Non só para amenizar o que sea, ¿no? Vamos a dar que pistoletazo de saída. Que ben queda a expresión. A isto, despois no capítulo que ven para o mes, aí xa que si entraremos de cheo en Vigo, vamos a coñecer moitas cousas, vamos a desvelar unhas cousas que nos levan, que levamos escoitado moito tempo, a ver se era verdad que Vigo era base de submarinos nazis ou non. Vamos falar deso, vamos a... Non me vou Que spoilerazos. Non me vou non me vou flipar aquí, vamos a decir, vamos desvelar nada, no, porque No, flípate, vale, vamos desvelar se realmente Vigo foi ou non base de submarinos. E mesmo incluso vamos a entrar en Vigo a bordo de algún deles. Por desgracia, de forma metafórica, o gallá poderamos convidar a todo o mundo, nosos primeiros, en entrar pola ría adiante nun submarino, pero vamos a intentar facer un poquinho... Coamente o faremos. Exactamente. Entón, isto que estades a escoitar agora mesmo é o tema principal de o que se levou o vento ou lo que el viento se llevou. Ai, por favor. Vale? Obviamente, para que non a coñece, unha peli dos anos 30, do 39 para ser máis concretos. E como sempre diredes, Bruno, por que carallo traes algo como isto, o podcast? Estou sorprendida. Pois sí, sobre a Segunda Guerra Mundial e demais. Bueno, pois basicamente porque un dos seus protagonistas, un dos actores desta película, Leslie Howard, que na peli interpretaba a un dos intereses románticos de Scarlett O'Hara, Sí, ¿no? señorita Escarlata. Pois, exactamente. Sí. Está directamente relacionado non só co conflicto, senón con parte da temática da que vimos falando e ahora veremos, e incluso con Galicia. Espera, que asimilo esto, que estás tocando hueso duro. A ver. Estásme a decir que o querido Leslie, o noso amigo... A ver, que hizo? A ver, que pasou aquí? Bueno, isto é unha historia que seguro que moita xente coñece, pero para que non coñeza, aquí a traio eu, porque aparte é unha historia que leva moito tempo querendo contar en algún sitio e vamos, venme de perlas. Con calzador aquí. Por favor, non tanto. No. Bueno. A ver, vamos a ver, ti me dirás despois. Vamos a poñer en maio de 1943. Estou. Sí, salvamos varios anos de Segunda Guerra Mundial. Sí. E Leslie Howard visita Madrid cun obxectivo que ainda hoxe en día se debate. Por que se debate? Porque hai os que din que viña a dar unha conferencia e hai os que din que viña a ver localizacións para unha futura película, para filmar unha futura película sobre Cristóbal Colón, que é unha película que nunca se chegou a facer ao final. Pero Okay. bueno. Claro, tamén se di que nesa visita a Madrid acabou reuníndose con Franco por mediación ou ben de Carmen Polo, que era a muller de Franco, porque supuestamente era ultra fan de Leslie Howard. Claro, naquela época temos que entender que Leslie, claro, que Leslie era unha das figuras de Hollywood máis famosas, ¿no? Esa triunfara con esa peli, bueno, con outras tantas, ¿no?
ou se non foi por ela, tamén foi por unha actriz española que se chamaba Conchita Montenegro, Ai, por favor, sí. que foi a primeira actriz española en triunfar en Hollywood ou en participar en Hollywood, ¿no? E de que de feito tivera pelis a aparecer en pantalla, compartir a película con Leslie Howard, ¿no? Supuestamente o acceso a Franco deuse porque Conchita, aparte de ser unha estrela, e obviamente tiña unhas cousas que nós non podemos, estaba casada con que era o xefe do momento do Servicio Exterior de Falanxe, que se chamaba Ricardo Jiménez Arnau, que non sei se vos sona ese apelido composto. Bastante. Sí, verdad, porque había un personaxe do corazón a nivel español, Jimmy Jiménez Arnau, bueno, que se casou con Martínez Bordiú, que era directamente descendiente de Franco, bueno. Podedes indagar vos se queredes, incluso podedes escutar o capítulo do xa de que era, xa non... do Wolframio, que aí tamén temos na parte final un pouco sobre Rand e todo o rollo, bueno. Salseo histórico. Salseo histórico, entón. Por que tanta dúbida con isto? Por que ten tanto misterio que viñera aquí con Franco? Por que non se sabe exactamente? Bueno, primeiro, porque non se sabe a ciencia certa o que pasou, pero segundo, porque Leslie Howard non só era actor, senón que colaboraba directamente co servicio de inteligencia, e cando falamos de inteligencia, falamos de espionaxe, do goberno británico. Naquela época era como bastante común que actrices e actores pois dun ou do outro país colaboraran con estes servicios, porque ao final eran persoeiros que se movían por todo o planeta, tiñan certa categoría, eran mediáticos e podían influir de alguna maneira incluso a nivel social, ¿no? en certas ideas ou movimentos que necesitaran daquel momento. Entonces, bueno, hai moitos estaban pola labor, e neste caso o bo de Leslie, pois ele era inglés, pois co goberno británico. Claro, agora que sabemos isto, podemos especular con que a súa reunión con Franco fora o mellor, e isto non o digo eu, que se buscades por aí, para persuadir de que Franco ou España non entrara na guerra do lado de Hitler. Isto obviamente non está confirmado, hai xente que o apoia e tal, pero bueno, sí que sabemos, o que está confirmado é que Leslie estivo en Madrid, non podemos afirmar que estivera con Franco ou non, estivo en Madrid, coñecía obviamente a Conchita Montenegro, e obviamente participaba ou colaboraba co servicio de inteligencia británico, ¿sí? Que pasa? O que sí que tamén podemos afirmar é que Leslie tiña que volver a Inglaterra, e para eso colleu un avión de Madrid a Lisboa, e dende Lisboa a idea era coller un avión que directamente o levara a Londres. Pero... no, ese avión colleu. Vale. Pero nunca chegou a Londres, vale? Cando o avión de Leslie sobrevoaba Galicia dende Lisboa, pasaron cousiñas. Vimos falando de que os submarinos iban sempre, como as rémoras cos quenllas, cos tiburóns, acompañados ou tiña moito que ver coa aviación, non? Bueno, pois no momento que o avión de Leslie Howard sobrevoaba Galicia, cruzouse en algún punto con un escuadrón, non sei se de cazas ou de bombarderos, aí non se aclaran as fontes, da Luftwaffe alemana, e foi derribado directamente por eles. Independentemente de si era militar ou non, de si o confundiron ou non con tal, ese avión no que viaxaba Leslie e outras 16 personas caeu en picado e estrellouse directamente nas costas de Cedeira e ainda por riba, para ser máis exactos, na aldea de Santo André de Teixido, que sempre se di que se non vas de morto, vas de vivo. Exacto. Perdón, que vai de morto que non foi de vivo. Que non foi, sí. Pois Leslie foi de morto. Bueno, foi de vivo, pero acabou morrendo ali. Así que técnicamente sí que iba de vivo, pero acabou morto ali. Ai, Dios mío. Entonces, hoxe en día hai incluso unha placa na zona onde se estrellou que rememora este momento. Si ides a Santo Andrés de Teixido, aparte de cumplir cas cousas que hai que cumplir ali cando se vai, podes buscar, podes preguntar ali. Claro. E visitar as vistas tremendas, porque ao final é costa directamente. O teño pendente, aínda non fun. Pois xa tes unha motivación máis. Teño que ir a ver a Leslie. Pois sí. Entón aí tens unha plaquiña que rememora un pouco esta historia que flipas, ¿no? Estou así flipando. Que, pois sí, basicamente o que temos, e xa para rematarlo así, a unha estrela de Hollywood dos anos 30, un dos protas das pelis máis famosas da historia do cine, que morreu derrubado nas costas de Galicia en plena Segunda Guerra Mundial por avións nazis. Para que despois digan que aquí non pasan cousas, O que acabas de bombardear é a miña cabeza. Pois aí o tes. E ahora sí, curiosidade final. E con esto sí que nos marchamos, que non sei se sigue sonando a canción porque non sei canto dura, pero da igual.
Porque, o sea, por si todo isto non fose suficientemente curioso, hai que dicir que unha das especulacións máis típicas sobre este caso, sobre por que os alemáns bombardearon eso, que pudo ser por descuido ou tal, é porque pensaban que nel viaxaba Winston Churchill directamente, o primeiro ministro británico. Ostras. Por qué? Porque basicamente Churchill adoitaba reunirse no norte de África, non sei se ahora sí en Tánger ou donde, con Roosevelt, que era o seu homólogo estadounidense en tempos de guerra, e nese momento, non sei, no mesmo día ou tal, supostamente tiña unha escala vindo dende África, precisamente en Lisboa. Entonces, entre eso e que supostamente teño lido por aí, isto non o confirmo, pero deixo lei porque é desta info que, Sí, o secretario de Leslie Howard que acompañaba, dis que tiña un semblante que se parecida, que era regordete como él, fumaba puros e demais. Oye, es que suben dous americanos, ou sí, británicos, claro, sí. ali e tal. Parece un chiste tamén, sí. Suben un alemán, un americano e un tal, bueno. Entonces, claro, entre isto, supoño que os espías nazis como que se fixeron a pichón lío e dixeron, aí vai, e aí viñeron e levaron por diante que non era, pero aí queda a historia. Entonces pasou o que pasou. Nos ahora mismo temos unha historia para rematar este episodio e vos para disfrutala. E a partir de aquí, un poquinho de paciencia, que o seguinte mes volvemos coa segunda parte. Que forte como acabamos o capítulo, e sobre todo se o compras como comezamos o capítulo. Grandioso, Bruno. Pois sí, cuidado, verdad que se te pos a pensar. Saltamos dos 10 a 9, acabamos no ano 43. Y pasamos por mil movidas, sí. Todo conectado. Todo conectado. Y esto conectará con Vigo o mes que ven. O mes que ven. Pois nada, a esperar. Creo que é a primeira vez que facemos unha cousa así que nada, ata parte 2. Se fan as series tamén podemos facer nós, non? Total. Pero non morreu ou non. A esperar. Hasta a segunda parte deste volumen 5. Exactamente. Despídome. Grazas. Bueno, que la semana que viene tenéis otro episodio de Lo que Vigo esconde, que no solo hay sección de Bruno, a ver qué os va a pasar, ¿eh? Eso. Hai moitos segredos aquí. Moitísimas grazas, Bruno. Un placer. Gracias a vos por escoitarnos una semana más. Si solo estás siguiendo los que son los episodios de Bruno, pues por un volumen más. Y aquí seguimos grabando y mejorando un poquito cada día. Hoy nos ven a los dos. Es verdad. Si nos estáis escuchando en iVoox o en Spotify, que sepáis que en YouTube hay vídeo. Hay vídeo. Estamos guapísimos. Espero. Yo con mi cara de haber estado trabajando todo el día en la barbería. Y yo todo cheo de terra de excavación, pues también. Pero bueno, así somos nosotros. Así somos, claro que sí, por eso no poníamos cámaras. Exactamente. Pues sí. Así que nada, eso, nos despedimos. Hasta la próxima. Chao, chao. Listo. Hoy tienes tú el botón. ¿Y dónde hay que dar? No, dale ti. Vaya a ser que yo le a borrar.